Punto 11. Rogos e preguntas. Resposta ás preguntas do BNG. Sobre as obras da Ribeira, as obras no Malecón seguen en marcha seguindo os prazos previstos polo Ministerio de Fomento. Respecto á área de autocaravanas, o diseño do proxecto de bandita instalación efectuouse tendo en conta todas as indicacións achegadas pola Asociación de Autocaravanas de Galicia e non consideraron necesario a instalación dun punto de suministración de enerxía eléctrica. E máis, consideraron que era mellor non incluílo. Ademais da colaboración efectuada no proceso de redacción do proxecto, asociados desta entidade acudiron á inauguración e celebraron na nosa cidade a súa asamblea anual. Sobre os informes do CIEC, os informes xurídicos de intervención achegaránse unha vez que estean emitidos. Respecto á actuación da Policía, o día 13 de febreiro, a actuación da Policía local limitouse a comprobar que as persoas concentradas posuían o pertinente permiso. En ningún momento pretendeu ou intentou ningún desaloxo. Sobre as convocatorias de subvencións a entidades, o atraso na convocatoria de subvencións e sinaturas de convenios é motivado pola coñecida situación da intervención municipal, que, como ben saben, a súa titular encontrase de baixa e na actualidade as funcións son realizadas mediante unha acumulación que está a xestionar as cuestións máis urxentes e inaprazables do día a día municipal. En resposta ás preguntas do Partido Popular sobre a situación do Conservatorio de Música, o Goberno local, logo da renuncia do mestre da materia de percusión, dirixiuse ao Concello de Culleredo para conveniar a docencia de bandita disciplina e non se puido asinar o pertinente convenio por la categoría da relación laboral do mestre e o Concello de Culleredo. Nestes momentos estáse a tratar de solventar a situación mediante un novo expediente. A taxa da materia non se vai cobrar aos 5 alumnos afectados. Voceiro de Betanzos en Común. De dun amaño de beirarrúas e de mellora de servicios que foi aprobada en pleno a proposta deste grupo e orzamentada no seu momento para cando se acometerán as obras necesarias nesa rúa. Así mesmo, a rúa Alcalde Becaría, ao igual que anteriormente mentada, tamén está pendente dun amaño de beirarrúas e mellora de servicios que foi orzamentada no seu momento para cando se acometerán as obras precisas. O Calexón de Xudeos, que leva 3 anos en obras ou pendente de remate das mesmas, para cando ten pensado rematar dito calexón o Concello. Levamos un mes con un marcador con conta atrás na praza do Concello, mesmo chegou a cero o día 13 de febreiro, e dende entón así segue. Para que sirve agora mesmo? Vaise transformar en termómetro, reloxo ou similar. A casa derruída no barrio de Bellavista por unha manobra dun camión do Concello segue vallada dende hai meses sin que se saiba cando voltará a poderse transitar sin perigo e normalidade polas rúas que a rodean. Sabe o Concello cando sucederá isto? Pregamos celeridade para a volta a normalidade no tránsito de peóns na entrada ao barrio de Bellavista. Voceiro nacionalista. Grazas. Temos recibido queixas polo incumprimento flagrante da Lei de Prevención de Incendios Forestais no que atinxe as competencias do Concello de Betanzos, incumprimentos de distancias mínimas a vías de comunicación, faixas de seguridade a núcleos, ordes de talas e limpeza de montes en cumprimento destas medidas, etc. Somos conscientes de que a superficie forestal do Concello de Betanzos en comparación con outros municipios da comarca é moi cativa, pero non deixa de ser un problema de seguridade pública de primeira magnitude. Levan 4 anos sin facer absolutamente nada neste sentido. Cando van a actuar para garantir seguridade? Solicitamos a relación detallada de todas as ordes de execución ditadas e executadas nos 2 últimos anos con respecto a este tema. 2. Varios comerciantes deste Concello trasladaron escandalizados o seu malestar pola presenza no stand municipal de Fitur de publicidade de un negocio particular desta vila cuxa propietaria está vinculada co PSOE. Cando e con que criterio sigue publicidade se abriu un prazo para que os negocios de Betanzos puderan optar a este tipo de publicidade no stand institucional de Fitur. 3. Hai 2 anos que se deu por finiquitado o contrato da hora, mais xa levaba anos en funcionar. Aínda así, as máquinas expendedoras dos tickets seguen instaladas nas beirarrúas e prácticamente a diario visitantes intentan sacar tickets da hora ante a falta de información. Por que motivo seguen instalados na rúa? Pensan vostedes impoñernos novamente o contrato da hora logo das eleccións municipais de maio? Por outra banda, que se vai facer co guindastre? Está incorporado ao cadro de persoal o empregado que tiveron que readmitir? Van xestionar directamente o servizo? Ademais, temos recibido queixas veciñais de que ben entrado o mes de marzo aínda non hai tarxetas para residentes, cando teñen pensado poñelas a disposición da veciñanza. 4. A AMPA Brigante acordou esta semana na Asamblea Xeral deixar de facerse cargo das actividades extraescolares como levan advertindo desde hai anos.
E agora, que? Que pensan facer? En que punto está o estudo sobre a posibilidade de que o Concello asuma a xestión destas actividades? Quinta, a Lei de Facendas Locais establece que a presidenta da corporación está obrigada que a Administración Municipal está obrigada a confeccionar a liquidación do orzamento e a aprobarse pola parte da Presidencia da Corporación antes do primeiro día de marzo e a dárselle traslado ao Pleno da Corporación na sesión inmediatamente posterior e dicir que tocaría de rendila nesta sesión. Obviamente non nos deron traslado da mesma. Por que motivo? Cando empezan a darnos información sobre a liquidación do orzamento do ano 2018? Mas nada. Voceiro de Betanzos Novo. Ben, a normativa de prevención de lumes di que tendo o límite da aldea ou casa ata os 10 metros non pode haber nin mato nin árbores. Desde os 10 metros ata os 30 metros non pode haber mato, nin piñeiros, nin eucalipto, nin mimosas, especies todas elas que se consideran que arden facilmente. O resto das árbores, carballos e castiñeiros deben estar ben separadas entre sí. Dos 30 aos 50 metros non pode haber mato nin árbol e os árbores teñen que estar ben separados entre sí. A normativa tamén di que os responsables son os propietarios e se estes non actúan, o Concello terá que ordenar os traballos de limpeza repercutindo os seus custos nos propietarios, obrigar a que se lle facilite o acceso para o cumprimento subsidiario da limpeza, iniciar o proceso sancionador e no caso de incendio poderá limpar ou facer traballos preventivos nos predios sen autorización previa. É consciente o Goberno Municipal do PSOE que teñen situacións de risco competando en sitios como Graña, Caraña, San Martiño, Guiliade, En Festa, Biuxe, por citar uns poucos, que medidas ten pensado adoptar, rogámosles que actúe de inmediato. En sesión plenaria, celebrada en decembro de 2018, acordouse instar a alcaldesa a iniciar o procedimento de declaración de caducidade do contrato para a construción e explotación do estacionamento soterrado de vehículos no subsolo da rúa Rosalía de Castro, por razón dos graves e continuados incumprimentos das condicións da concesionaria por parte da empresa concesionaria, así como a incoar procedimento sancionador dando conta ao pleno en xaneiro de 2019. Por que razón non se deu cumprimento ao acordo plenario? Ata cando seguirá consentindo o Goberno Municipal o incumprimento das condicións da concesión de aparcamento soterrado e do Museo de Degustación? No pleno do mes de febreiro acordouse instar a alcaldesa a facilitar aos grupos políticos os estudos técnicos preparatorios para redactar o Plan Especial de Protección e Ordenación do Casco Histórico, que están en poder do Goberno Municipal desde o pasado mes de outubro. Por que razón non se deu cumprimento ao acordo plenario? Por que razón se oculta aos grupos políticos da oposición unha información relevante infrinxindo o Regulamento Orgánico Municipal, a Ordenanza Municipal de Transparencia e acceso á información aos principios democráticos? Por que razón o Goberno Municipal non entrega aos grupos políticos da oposición o borrador do Plan Xeral de Ordenación Municipal? Cuarta, na anterior sesión plenaria acordouse instar a alcaldesa para celebrar un convenio de colaboración coa dirección do CEIP Vales Villamarín e coa AMPA Brigantium para organizar e financiar a actividade extraescolar coa finalidade de promover entre o alumnado a actividade deportiva saudable, a actividade cultural e o coñecemento da historia de Betanzos e a igualdade de mulleres e homes e a conciliación de vida familiar e laboral, dando conta ao pleno no mes de marzo. Por que razón non se deu cumprimento ao acordo plenario? Por que razón o Concello non atende as xustas demandas da AMPA? E quinta, o pleno da Corporación reiteradas ocasións instou o Goberno Municipal a elevar ao Pleno a proposta de resolución do expediente aberto contra a empresa concesionaria do Servicio Público de Axuda no Fogar por os incumprimentos graves e reiterados das condicións da concesión. Por que razón non se deu cumprimento aos acordos plenarios? Por que razón o Goberno Municipal deixa transcorrer o plazo para que se produza a caducidade do procedimento sen resolver? Por que razón se permite á empresa concesionaria incumprir reiteradamente as condicións da concesión? Por que razón non se solicitou o ditame do Consello Consultivo de Galicia? Nada máis, moitas grazas. Voceiro do Grupo Popular. En las últimas semanas se nos han trasladado por parte de diversos colectivos y usuarios un problema de goteras que existe en las instalaciones deportivas del Valle Villamarín y del pabellón municipal. Rogamos al Gobierno municipal que con la mayor celeridad realice las gestiones oportunas para subsanar estas deficiencias. Numerosos vecinos de calles perpendiculares a la Rúa Traviesa y también de la zona de la Cañota vienen reiteradamente trasladando su malestar porque se están produciendo botellones en estas calles, dándose el caso de aporreamiento de algunas puertas de las entradas de las viviendas o incluso llegándose al punto de realizar este tipo de botellones en patios o espacios de titularidad particular. Rogamos al Ejecutivo local a que refuerce la vigilancia en estas zonas y en los horarios que se vengan realizando este tipo de reuniones. En la avenida de Coruña hace ya más de 3 meses que un camión derribó un poste y una farola de las que iluminan el paso para peatones ubicado enfrente a las instalaciones de Manuel Rey. Desde entonces, en su lugar, a día de hoy, solo hay un cono de señalización.
rogamos a la concejalía correspondiente a que a la mayor brevedad subsane esta situación y se reponga el punto de iluminación que existía. Vecinos de la Plaza Enrique IV, y una vez más, reiteran su malestar por la situación en la que se encuentran las tuberías provisionales y que fueron tapadas de forma chapucera con cemento, hasta el punto de que en la actualidad estas canalizaciones temporales están empezando a quedar de nuevo a la vista, ya que en algún tramo el mencionado cemento se empieza a levantar. Además de rogar al Gobierno municipal que corrija esta situación, también le preguntamos ¿cuándo tienen previsto llevar a cabo la reparación y reforma integral de esta plaza para solucionar las problemáticas allí existentes? ¿No creen que 2 mandatos, 8 años tendrían que haber sido más que suficientes para haber reparado esta zona en condiciones? Recientemente, aunque tarde mal y como es de costumbre, se han firmado una serie de convenios nominativos con algunas entidades del municipio. Sin embargo, nada sabemos de cuándo procederán a la convocatoria ordinaria para el resto de entidades del entramado asociativo de Betanzos. ¿Cuándo tienen pensado sacar esta convocatoria? ¿No son conscientes desde el Gobierno municipal que están perjudicando de forma considerable la actividad del tejido asociativo del municipio? Nada más. Muchas gracias. Ben, pois, antes de levantar a sesión, quixera no meu nome, penso que podo facelo extensivo a de toda a corporación, felicitar a 2 membros desta corporación que nas vindeiras eleccións xerais van a, cada un no seu partido político, a ser candidatos. Por unha banda, o voceiro do Partido Popular, candidato ao Congreso dos Diputados pola provincia da Coruña, e por outra banda, o voceiro do Grupo Socialista como candidato ao Senado tamén nas eleccións xerais do 28 de abril. Así que parabéns aos dous, sorte de ser o caso nesa nova andadura para os dous. Sen outro asunto que tratar, levantamos a sesión. Hoxe cedo.